A Corporación Municipal aprobou no último pleno cederlle a Adisbismur as antigas instalacións do Colexio de Cruceiro de Roo para poñer en funcionamento ali unha residencia para persoas con diversidade funcional. Trátase dun proxecto que o alcalde Manuel González agarda poida chegar a bo termo, polo ben do municipio e tamén de toda a comarca. Eu creo que este é un acordo moi importante para o futuro do Concello, que atende unha necesidade moi relevante dun colectivo moi importante para nós como é un colectivo das persoas con diversidade funcional e ademais englóbase nun proxecto que temos para as instalacións dos antigos colexios do Cruceiro, tanto vello como novo, para crear ali un espazo integrado de servizos sociais. Xa estamos a piques de inaugurar na planta baixa do Colexio Vello a futura escola infantil do Concello. Se todo vai ben, nós agardamos que sí, que a Adisbismur resulte beneficiaria destas axudas que son, ademais de fondos europeos, ali vai haber unha residencia para persoas con discapacidade e nós temos presentado un proxecto tamén na planta alta do Colexio Vello para un fogar residencial. O rexedor incidiu en que o proxecto de sair adiante permitiría crear emprego e fixar poboación en Outes, posto que a cesión está condicionada a que o 80% dos empregados estean empadroados no propio Concello. Nas cláusulas da concesión de uso que faríamos por 30 anos inicialmente, unha delas é que o 80% dos empregados e empregadas sexan persoas empadronadas en Outes, non? O alcalde agradeceu ao resto de grupos que compoñen a Corporación Municipal o apoio a esta iniciativa, na que o equipo de goberno e a dirección de Adisbismur levan traballando dende hai máis de 2 anos. Agora só resta que a Xunta de Galicia apoie a proposta de Adisbismur e o proxecto resulte seleccionado para obter así o financiamento e poder levalo a cabo.